O Concello de Poio pon en marcha as visitas á illa de Tambo. Empezarán este sábado, será a primeira das visitas, e a partir de aí, todos os venres, sábados, domingos e festivos do que queda de verán, e se poderán ampliar as datas en función da demanda disponible, pois vai haber uns horarios regulares para poder visitar a illa. Organizaránse de xeito controlado, sempre en grupos reducidos e a través de dúas navieiras, Mar de Ons e Pelegrín. Os billetes terán un custo de 12,50 €. Tamén será necesario contar cunha autorización de acceso que pode conseguirse na web do Concello ou en turismodepoio.gal. Que só se vai a poder acceder á illa dende o muelle e usando pois, unha das navieiras que operan dende Combarro, que son as que pois, poden facer esas visitas a través do barco, que é o que atraca no muelle. Todos os grupos van a ser grupos acompañados por guía, e se vai a facer o percorrido seguindo o itinerario que está establecido. As visitas dividiránse en 4 quendas diarias e terán unha duración de aproximadamente 3 horas. Todos os visitantes terán unha serie de normas que cumprir, dirixidas a garantir a conservación de Tambo. O que se trata precisamente de manter a integridade da illa, de facelo de maneira controlada, de establecer mecanismos que nos permitan que a illa teña pois un aforo que sexa razonable, que non cuestione, non comprometa a viabilidade e a conservación dese espazo natural e desas especies que ali se dan. Por tanto, facemos tamén un chamamento á responsabilidade, non? Todo o mundo que queira acceder á illa ten o que facer por estos cauces. Pois, obviamente, non vai a estar permitido fumar, nin facer lume, e tampouco pois, deixar lixo ou extraer marisco, practicar a pesca deportiva, ou alterar de calquera xeito pois, o que é o entorno natural ou patrimonial. O Concello tamén contempla autorizar o acceso a asociacións ou colectivos que o soliciten. Será en datas distintas as visitas guiadas, cun máximo de 50 persoas, e respectando as instruccións do guía e de todo o persoal que traballa en Tambo.